temos moitísimas oportunidades. Temos unha situación en canto a recursos naturais, en canto a recursos de novas enerxías, en canto a recursos mineiros, en canto a posición xeográfica estratégica. O que antes era unha desventaxa por estar moi esquinado, agora é unha enorme ventaxa e cada vez máis pola nosa posición, polas nosas infraestructuras portuarias, por moitísimas cousas. Temos todavía moitísimo traballo por facer, moitísimas cousas que reclamar, moitísimas cousas que facer aquí, pero eu creo que a firmeza e mandar esa mensaxe de que quen queire invertir, e normalmente a xente que queire invertir, sobre todo, investimentos importantes, non está só pensando en facelo en Galicia, está pensando en 3 ou 4 sitios. E, por tanto, se aquí empezamos a mandar mensaxes de que aquí todo vai ser moitísimo máis difícil, nos estaremos facendo un flaco favor. Por tanto, firmeza sí, pero apoio firme os que cumpran e portas abertas, alfombra vermella, como algúns din, sen ningunha dúbida.